Hola, buenos días. Empezamos unha semaninha máis con clases de Pilates, Concello de Vimianzo. Recordar que esta semana toda vai haber clases de lunes a viernes, Pilates ás 11, de 11 a 12 e aeróbic pasa esta semana de 5 a 6 da tarde, vale? Pois nada, vamos a comenzar a rutina desta semana. Empezamos, como siempre, corrigiendo postura de pies, anchura dos hombros, alineados, apuntando de frente, rodillas estiradas, barrigiña un pelín para adentro, brasillos sueltos, peito abierto, un poquillo nada más, hombros ligeramente retrasados, brazos sueltos e cuello un pelín largo por atrás e mirando de frente. Empezamos a practicar, como siempre, a respiración, que sería da siguiente maneira: colleríamos aire polo nariz e soltaríamos despacito o aire pola boca, moi despacito. Tampouco sin forzar moita respiración, o aire que entre suave polo nariz, hinchando ben ese peito, e soltando aire que vaya fluido, pero despacito. Despacillo hasta vaciar o aire todo dos pulmóns. Volvemos coller aire polo nariz. Cuidado de non desfacer a postura. E soltamos o aire despacillo pola boca. Collemos o aire polo nariz. E soltamos despacillo o aire pola boca. Porque na siguiente respiración vamos a empezar a contraer os músculos da barriga, que sería, collemos aire da mesma maneira polo nariz, pero antes de empezar a soltar de novo pola boca, apretaríamos o ombligo hacia a espalda, hacia adentro, mantemos a barrigiña apretada e soltamos o aire, aguantando esa barrigiña hacia adentro. Para relajar o músculo da barriga, sacar a barriga para fora, coller aire polo nariz e antes de soltar, barrigiña para dentro, mantemos apretado e soltamos o aire despacito. Volvemos a relajar, collemos aire, apretamos o ombligo, mantemos hacia dentro e soltamos o aire con esa barrigiña ben para dentro. Relajamos para coller aire e repetímolo 2 veces máis. Barrigiña para dentro, mantemos e soltamos o aire. Última, collemos aire, abrimos ben esas costillas, corregimos a postura, brasillos sueltos, hombros abaixo, peito abajo aberto, cuello largo por atrás, barrigiña para dentro e soltamos. E agora vamos a activar outra parte da barriga, a musculatura do abdomen. Collemos aire e empujamos como se estuviéramos no baño facendo unha ligeira forza esa musculatura que se tensa para facer ese tipo de movimento de ejercicio, mantémola tensa, un pouquinho apretada, non moito, tamén acompañando, soltando aire. Relajamos a musculatura, collemos aire, abrimos ben esas costillas, alargamos o cuello por atrás, viramos de frente, empujamos, mantemos apretada esa musculatura, soltamos o aire despacito hasta vaciar totalmente por completo o aire. Volvemos a relajar para coller aire, empujamos, mantemos e soltamos. Despacito o aire fluido, sin facer moita forza. Relajamos, facémolo 2 veces máis, collemos aire, empujamos, mantemos e soltamos o aire despacito, que nos leve. Última, volvemos a coller aire, abrimos ben esas costillas, empujamos de novo e soltamos. Porque a partir de agora
collemos aire, cortamos a gana de ir ao baño, contraendo o suelo pélvico como se estuviéramos na mitad e quixéramos parar, pois aguantamos aí fuerte a medida que soltamos todo o aire. Relajamos esa musculatura, collemos aire. Antes de soltar, contraemos o suelo pélvico, xogámonos nos glúteos e soltamos despasiño o aire. Relajamos o suelo pélvico, glúteos, collemos aire de novo. Abrimos ben esas costillas, mantemos a postura desde o pés hasta o cuello ben estirado, ben alineado. Contraemos o suelo pélvico, glúteos e soltamos o aire despasiño. Porque ahora vamos a contraer as tres, o que fixamos parte a parte, primeiro, ombligo, segundo, empujar, terceiro, contraer, botar a gana de ir ao baño. Hai que facelo todo do momento antes de empezar a soltar o aire, vale? E aguantar ese movimiento, esa contracción, todo desapretado, activar toda a musculatura da barriguilla, mentres se fai o movimento que toque despois, vale? Pois veña, collemos aire, abrimos ben esas costillas, contraemos todo, cando digo todo, manter a barriga, empujar, suelo pélvico, glúteos, todo o corset, toda a parte abdominal ben activada, e soltamos. Relajamos para coller aire, abrimos ben esas costillas, correcemos postura, estiramos o cuello un poquinho por atrás, apretamos todo, ombligo, empujo, suelo pélvico, glúteos, aguanto e solto. Relajo todo, collo aire. Antes de soltar, contraio todo, tenso e solto aire despasiño, que me fluye a respiración. Eso sí, canalizo a moi despasiño, servo un pouquinho, non a solto todo, que non me dá tempo a facer o ejercicio. Relajo de novo, collo aire, contraio todo, fuerte, e solto. E repito dúas veces. De novo, collo aire, abro o peito, estiro o cuello, apreto todo e solto. E fago a última e empezo respirando desta maneira e combinando co exercicio que me toque. Apreto todo e solto. Porque vamos a coller aire mentre subimos ombros un pouquinho, apretamos toda a franja e solto. Peito aberto, cuello estirado, pés alineado, miro de frente, collo aire, elevo ombros, escápulas, apreto todo fuerte e como movimento de ombros é moi despasiño, moi corto, teño que facer máis despasiño que de habitual porque teño que coordinar co ritmo respiratorio. Acabar de chegar cos ombros abaixo, acabo de soltar todo o aire. E collo aire é o mismo a subir, o tempo que me leve coller aire é o mismo tempo que me leve subir os ombros, hasta arriba. Apreto todo e solto. Collo aire, elevo escápulas, subo ombros, apreto todo e solto. E repito dúas máis. Collo aire, apreto todo, solto, última, collo aire, contraio, solto. Sigo ahora un pouquiño movendo esa columna vertebral e esas vértebras. Non en bloque, vértebra, vértebra abaixo, vértebra, vértebra, subo como a corredera dunha chaqueta que se baixa e que se sube, vale? Teño que sentir ese movimento, esa fluidez de movimento. Collo aire, meto o ombligo para dentro fuerte e baixo o cuello, ombros, braciños sueltos e vou hacia abaixo sin dar tiróns, non quero chegar moi abaixo, non me fai falta. Quito a tensión de brazos, ombros e cuello, desde aí abaixo volvo a coller aire,
espalda e teño que sentir como as vértebras de abaixo e arriba se van colocando no seu sitio e teño que ser consciente do que estou facendo e en que parte estou movendo hasta que chego a colocarme totalmente dereito e alineado. Collo aire, apreto e baixo o cuello, hombros e baixo. E desde aí collo aire, apreto a barriguinha, le quito a tensión esa da espalda, vértebra a vértebra. Si noto que teño alguma molestia na espalda, podo doblar un pouquinho as rodillas e quito un pouco de tensión, vale? E veña, baixo o cuello, hombros e abaixo. E desde aí collo aire e meto a barriguinha para dentro e coloco de abaixo a arriba, as vértebras no seu sitio. Corrijo, alargo o cuello, alineo o peso, ombros no seu sitio e repito, volvo a coller aire e veño o mecanismo, xa o conocedes das semanas anteriores, a xente que empezou, a xente que le dá moito tempo, xa está facendo isto casi sin escuitarme, pero os demás apretamos e vértebra a vértebra subimos e volvo a coller aire, apreto a barriguinha, baixo o cuello, adelanto hombros, vou hacia abaixo e desde aí collo aire, meto o ombligo ben para dentro e de abaixo arriba quito a tensión da espalda, importante, hombros no seu sitio, peito algo aberto, cuello estirado para atrás, miro de frente. Fago dúas máis, veña, collo aire. Barriguinha, baixo o cuello, hombros, miro o ombligo, esternón, apoio a miña barbilla contra o esternón, contra o meu peito, e baixo. E desde aí collo aire ca barriguinha ben para dentro, fago a última, vale? Recordarse que esta é unha actividade onde non leva moito ritmo, moi tranquiliña, non quita de ser exigente, non quita de ser dura, non quita de... Pero recordar que é máis ben unha tabla terapéutica para alinear posturas, para corregir desvíos, para eliminar ou prevenir lesións, vale? Si queremos outros objetivos podemos facer isto, pero combinado, vale? Pois veña, o mismo, collo aire, contrario, e ao soltar, peito aberto, rodilla arriba, pernas hacia fora, punteiras abaixo, cuello largo, miro hacia adiante, mantéñome en esta postura, vale? Intentar que non me veña o pé así aquí, se me ven, corrijo, collo aire, alineo, baixo pernas, peito aberto, barriguinha, cuello largo, como se estiraron dunha cordiña permanentemente, e ao soltar, mentre solto aire con todo e contraído, subo brazo, rodilla, pernas hacia fora, punteiras hacia abaixo e aguanto. Collo aire, baixo, apreto e subo. Collo, apreto e subo. Aguanto equilibrio, si non aguanto, busco un punto. Parece que hubo un fallo, perdonade, que se me cortou a conexión. Continuamos a clase. Estábamos facendo este ejercicio. Corrigemos, collemos aire, subimos. Apretamos todo fuerte, giramos palmas, abrimos peito, estiramos cuello e baixamos. Non sei que pudo pasar, non sei se ahora mismo, creo que estamos emitindo en directo, creo que sí, non sei se no momento que se cortou antes aparecía unha pantalla negra e que había problemas, que había que suspender a conexión, que se suspendera a conexión por motivos de rede, pero bueno, espero, deseo que a parte que se fixera antes se conservara e agora que vaya todo ben. Collo aire, apreto todo fuerte, abro o peito, estiro o cuello e solto.
E vamos, dúas máis. Collo aire. Apreto todo fuerte, abro, estiro o cuello. Vamos á última. Apreto fuerte, abro, estiro o cuello e solto. Desde aí corrijo postura, peito aberto, barriguilla, cuello, brazos, collo aire, pelvis hacia atrás, goma hacia atrás, ven, peito aberto, cuello estirado, contraio toda a musculatura de muslo, suelo pélvico, glúteos, subo. Una, e vamos, apreto, peito aberto, dos, apreto, solto aire, tres, pongo un poquinho máis hacia atrás, mas levo a pelvis hacia atrás, a cadera hacia atrás, flexiono ben esa cadera, muslos apretados, e solto aire arriba, cuatro, e vamos, apreto fuerte, 5, ben dereitinhos, cuello largo, apreto, 6, apreto, 2 más, una, vamos a última, apreto, veña, paso, pes alineados, barriguilla, espalda, hombros, cuello e brazos. Collo aire, baixo rodilla, apreto, subo, 1, collo, apreto, subo, 2, apreto, 3, peito e cuello, apreto fuerte, 4, apreto, última, descanso. Bom, por outro lado, o millo, corrijo, vale, tomo un paso para atrás, meto os pés dereitos, barriguilla, espalda, hombros, cuello e brazos, porque pongo a outra perna, din a volta, pero collo aire baixo a rodilla, apreto fuerte, barriguilla, suelo pélvico, 1, pés dereitinhos, apuntando a mesma parede, apreto, 2, apreto, 3, 4, apreto, 5, collo aire a baixar, e solto a subir. Última, apreto e subo. Dou un paso e agora vamos baixar ca espaldinha recta. Doblo as rodillas, barriguilla, espalda, brazos, collo aire, pelvis hacia atrás, non doblo moitas rodillas, peito aberto, cuello estirado, apreto fuerte, musculatura da barriga, e agora subo, ca espaldinha totalmente recta. Manteño as rodillas dobladas, alineo, e os mans á altura dos meus muslos. Collo aire, manteño as rodillas algo dobladas, apreto fuerte e arriba. 2, apreto, meto o tronco recto, os brasillos xa me van eles solos. 3, apreto,
4, apreto, 5, fago a última, e 6, estiro pernas, vale? Voume cambiar, vou facer exercicios boca arriba. Vale? Pois aí están. Teño que meter os pés ben dereitos, separados como sempre a anchura dos ombros, cas rodillas dobladas, vou hacia abaixo, apoio a miña parte baixa da espalda e aí queda, levo a parte media, os ombros, estiro ben cruzados por detrás da miña nuca, cos codos ben abertos e teño o meu cuello ben relajado e a miña espalda ben apoiada. Teño que mover un pouquinho a pelvis e buscar unha postura donde a pelvis me permita, o sacro, me permite, e non unha vez que a teño, non o movo. E desde aí, collo aire, apreto todo, barriguinha, empujo sobre o pélvico, muslos, tamén glúteos, solto aire, levanto un pouquinho, co cuello relajado, cos codos ben abertos, e miro máis a rodilla. Collo aire, vou atrás. E ao soltar apreto, solto. 2, e veña, apreto, 3, codos ben abertos, apreto, 4, apreto, 5, apreto todo, 6, o cuello está descansando sobre as miñas palmas, 6, apreto, plantas ben apoyadas, 7, vamos dúas máis, 1, en la siguiente, quedo aí arriba, miro as rodillas, porque este é o punto de partida deste siguiente ejercicio, cos codos ben abertos, cuello suspendido e relajado e apoyado nas miñas palmas, que a parte baixa da espalda é importante ben apoyada, e cos pés alineados, collo aire, e ao soltar levanto un ombro, un pouco a escápula e vai o codo en dirección rodilla contraria, un pouquinho, nada máis. Collo aire, codos ben abertos, cuello suspendido relajado, apreto e vou ao outro lado, non moi deixos, 2, que me permite ter a parte baixa da espalda ben apoiada. Collo aire, apreto, ao outro lado, collo aire, apreto, e vamos, apreto, e fago dúas veces máis. Unha por un lado, apreto e por outro. Vale, quito as mans, descanso o cuello, levo as palmas ao suelo, abrazos algo abertos, espalda ben apoyada, rodillas dobladas e pés alineados. Subo unha perniña no ángulo recto e mala outra manteña, espalda de novo, ben ao suelo, colchoneta, peito aberto, collo estirado. Collo aire simplemente, baixo unha perna, con rodilla doblada, a tocar ou acercarme aí ao suelo. E desde aí apreto a barriguinha, contraio toda a musculatura e soltando aire, subo arriba. Una, vou polo outro lado, apreto fuerte. 2, corrijo a postura da espalda, teño ben apoiados os ombros, a espalda.
o cuello, o sacro, rodillas que non se xuntan e os pés tampouco. Apreto e mentres baixo unha perna, a outra manteño, vale, que non me baixe tamén, aguanto. Apreto e subo. E veña, toco, apreto e subo. E repito dúas veces. Toco, contraio, solto, última. Apreto. E aí, en esa postura de paso pestón, aproveito e vou a seu lado, levanto unha parte da espalda, pero os ombros firme, non moi lexos, contraio, e soltando aire, veño a postura de principio. Vou hacia o outro lado, apreto fuerte a musculatura, suelo pélvico contraído, soltando aire, devolvo, a espalda ben apoiada, rodillas suspendidas, e apoiándome por completo. Apreto fuerte e veño. E veña, vamos. Apreto. E subo. E fago dúas máis. Veña, pon así un lado. Apreto fuerte. Última. Contraio. E devolvo, é que aproveitando que estou aí, si me canso, descanso. E volvo a suspender, e se non, manteño. Vou a enroscar un pouquinho hacia atrás, levantar o sacro un pouquinho, collendo aire. Apreto fuerte, apoio vértebra a vértebra, e baixo as duas pernas un pouquinho. Non chego a tocar, senón, a espalda marcha do sitio, e acumulo moita carga aí que non quero, vale? Quero manter a espalda estable donde me pare e me resulte cómodo, e ao aguante aí é onde quero. Vou atrás, collo, e ao soltar, 2. Collo, aire, apreto, 3. 4. 5, última, e 6. Non baixo dúas pernas ao mesmo tempo. Baixo primeiro unha e despois a outra. Collo aire, levo brazos atrás cunha palma, mira a outra. E ao soltar apreto todo fuerte, subo os brazos, cuello, giro palmas, abro o peito, ombros atrás, as mans quedan cerca do suelo, cas palmas mirando o suelo, e rodillas, cuellos levantado, e mirando as rodillas con todo ben contraído, solto aire despaciño, manteño ben. Pare. Coller aire, levar cuello atrás, os brazos, unha palma mira a outra, e vou ben hacia atrás. Apreto toda a musculatura, subo cuello, brazos, giro palmas, abro o peito, manteño ben, aguanto. 2. Collo aire. Apreto todo fuerte, subo, giro palmas, abro o peito, levanto. 3. Elevamos. Apreto. 4. Vamos as dúas últimas. Apreto. 5. Bajo a última. E 6. Descanso brazos e subo unha pernilla. Espalda ben apoiada, peito aberto, brazos un pouco afora, cuello ben estirado, esta rodilla ben doblada que me aguante, non a levo aí adiante porque me marcha a parte baixo da espalda, molesta. Aguántome, faime de apoio. Collo aire, con todo ben contraído, fago un movimiento fluido, abrindo esa perna, facendo un círculo non moi amplio, sin dobrar a rodilla co empeine estirado, e acabo no punto de partida xusto cando acabo de soltar todo aire. En un sentido, volvo a coller aire, fago un movimiento de perna en outro
outro sentido, con toda a barriguinha ben contraída, que me aguante ben esa espalda contra a colchoneta, e círculo por outro lado. Volvo a coller aire, apreto fuerte, e vou nun sentido, e collo aire, apreto, e vou no outro sentido. E fago últimas dúas. Apreto unha, a espalda ben apoiada, e vou a última. Descanso. E fago o mismo polo outro lado. Arriba esa perna, doblo ben esa rodilla, planta do pé ben apoiado, perna estirada, si podo, si podo. Se teño que facer así, pois fago así, non hai problema. Pero si podo, aí, apretada. Brazos, ombros e cuello, espalda apretada, digo ben apoiada, collo aire, contraio primeiro toda a musculatura que vimos, barriguinha, empujo o suelo pélvico, tenso a musculatura fuerte da perna, fago un giro. Se vou moi baixo, desestabilizo a espalda e móvese, non quero. Collo aire, apreto. Cada día podemos facer un pouquinho máis. Apreto e vou nun sentido. Veña. E así como estou apoiado, tamén estou estirando esa espalda, que a teño ben apoiada, Apreto. E veña, collo aire, apreto, ombros afora, peito aberto, aunque esteamos boca arriba, collo estirado, miro de frente, nin hacia atrás, nin hacia adiante, miro de frente á parede, e fago dúas máis. Apreto. En un sentido, apreto, en outro, descanso. E desde aí collo aire, contraio todo, arriba esa cadera. Baixo vértebra a vértebra, collendo aire, apreto toda a musculatura, e arriba. 2, collo aire, apreto, arriba. 3, collo aire, baixo vértebra a vértebra, contraio toda a musculatura, e subo esa pelvis, despois o resto. 4, e vamos arriba. 5, apreto glúteos, aguanto fuerte a barriguinha, os glúteos fuertes, e vamos dúas máis. Una, descanso, fago a última, arriba. Vale, descanso, vértebra a vértebra, estiro unha perna, estiro a outra, brazo atrás collendo aire, e ao soltar, arriba. Collo aire, vou hacia atrás, vértebra a vértebra, apoio por completo. E ao soltar, apreto todo, subo brazos, cuello, apreto barriguinha, subo ca espalda redondeada, pero intento de metelo máis vertical que poda, aquí máis alineado. Redondeo para baixar, aplanar vértebra a vértebra e baixar. E ao soltar, arriba. Peito e cuello. Apreto, arriba, e veña dúas máis. Una, vamos á última. Última.
descanso. Vamos a cruzar un poquinho as pernas. Veña, vamos a esa espaldiña. Séntome ben. Levo o tronco para diante. Abro o peito. Estiro o cuello. Vale? Para atrás. E desde aí collo o aire. Ao soltar, descanso. Collo o aire, tronco, peito, barrigiña, cuello, estirado. Ao soltar, aire, hombros adiante, meto chepa e miro o meu ombligo. Desde aí collo o aire e ao soltar, peito, barriga, hombros e cuello. E ao soltar, vamos, collo, espalda aberta, hombros, barrigiña, cuello. E ao soltar, aire. Baixo. E aí veña, fago dúas más. Una. E solto. Porque na siguiente quedo arriba collendo aire. Abro o peito, hombros atrás, barrigiña. Estiro ben o cuello, parece como se nos tiraran fuerte del. Incorpórome, abro de novo o peito, apreto un poquinho a barriga. Estiro un poquinho máis o cuello para atrás e aguanto. Una, dos, vou un poquinho máis adiante, peito máis aberto, barriga máis apretada e por último un tironcillo máis de cuello largo. 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Descanso. Vale, vámonos meter de medio lado. Acordarse, unha perninha arriba da outra, ben verticales. O brazo, si non podemos aí adiante, pero si podemos a altura do meu ombro. Do tronco do vosso ombro, vai? Apoio a orella. Ombros atrás, barrigiña e man diante. E desde aí collo o aire e ao soltar subo unha perna. Collo o aire abaixo esa perna. E ao soltar, 2. E vamos. 3. E na siguiente quedo arriba. E 4. Quedo aí arriba. Porque desde aí vou coller aire e ao soltar fago un círculo ca perna estirada hacia adiante, hacia abaixo sin apoiar, hacia atrás e hacia arriba que me quedo. E desde aí volvo coller aire e ao soltar en sentido contrario, primeiro hacia atrás, hacia abaixo, hacia adiante e hacia arriba. Volvo coller aire e ao soltar hacia adiante, abajo, atrás e arriba. Última, collo aire ao soltar, movimiento fluido, sin dar tirón, si pode ser. Arriba, e xa me cansan as pernas glúteos e descanso. Vale, voume meter boca abaixo. Estiro en peines. Apoio ben a pelvis. Estiro ben a frente. Estiro ben os brazos. E desde aí collo aire. E ao soltar, despego unha perna, ras de suelo, o brazo contrario, vai aguanto. Una. Collo aire, baixo perna e brazo. E ao soltar, perna e brazo contrario. 2, non subo moito, Iso sí, manteño. Preto fuerte o ombligo, aguanto. 3. E vamos. 4. Veña, facemos 5. Varios máis desto. E vamos.
Tiro ben o cuello por atrás, apoio ben a frente, acordadlos, Vamos. Se me molesta o cuello, collo algo que me levante o cuello, un pequeno cojín, unha pequena manta doblada, unha pequena toalla, vale? E vamos. Intento estirarme ben. E vamos. E vamos. Dos máis, veña, unha por un lado. E a última, polo outro. Vale. Vamos agora. Apoio unha palma e outra palma encima, xusto debaixo da miña frente. Estiro ben o cuello, apoio a miña frente, o cuello ben largo, apoio ben esa pelvis, teño as pernas ben estiradas. E abro unha perna hacia fora, collendo aire a ras de suelo, non doblo rodilla nin estiro. Non vou moi lexos, apreto fuerte e devolvo. Unha. Vou por outro lado. A outra hora, Teño o cuello estirado, apreto fuerte, solto. 2. Veña, perna estirada tensa. Collo aire, abro, apreto fuerte a barriga, suelo pélvico. 3. Vou por outro lado. Apreto. 4. Acordarse que estou as pernas o máis estiradas que podo e o cuello o máis estirado que podo tamén por atrás, Apreto. E veña. E vou por un lado. E vou polo outro. Vale. E agora meto as mans debaixo dos meus ombros, os codos levantados. Arqueo un poquinho a espalda para colocar un antebrazo, apoiar o codo debaixo do ombro por un lado e polo outro. Apoio o dedinho dos pés, estiro pernas, apreto glúteos, apreto barriga, collo aire e ao soltar despejo, fago unha plancha, aguanto, con todo ben contraído, co collo ben estirado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Descanso. Unha vez que descansei, se vos apetece facelo, se non esperades o seguinte, tumpados un poquinho. E veña, arriba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vale, e agora vámonos tumbar sobre o outro lado que nos quedaba, vale? Vamos a meter de medio lado, cámbiome para que me vexa desde frente. Estírome ben, estírome ben. Ben de medio lado, ben estirada a man. E desde aí collo aire apreto. A barriga, suelo pélvico, muslo apretado, arriba. Collo aire ao baixar e solto ao subir. 2. E vamos. 3. E vamos. 4. Na siguiente quedábamos arriba. Arriba, porque desde aí volvíamos a coller aire e facíamos hacia adiante, hacia abaixo, hacia atrás e hacia arriba o giro completo de cadera de perna. Collo aire, apreto e vou hacia atrás en sentido contrario.
Vale, intento non ir a tiróns, o movimiento fluido. Xa me dá igual moi alto, moi adiante, pero facelo ben, E vamos. Podemos facer a última. Vale, descanso. Volvo boca abaixo, que me quedan 2 regresos en mano, boca abaixo, para ir a cuadrupedia despois. Man, peito aberto, a man, palmas así o solo a altura das miñas orellas cara, non a la adiante, nin de baixo, un poquinho por fora. Peito aberto. Apoio ben o pelvis, estiro o peito, estiro o cuello, vou estirar ben esa espalda. Collo aire e ao soltar levanto en bloque e estiro fuerte o cuello por atrás, como se me quixera tirar dele, aí, que a miña propia forza. E baixo en bloque collendo aire. E chego abaixo frente ao mesmo tempo que a espalda. E ao soltar co peito, e arriba. 2. Vale? Collo aire e ao soltar arriba. Estiro fuerte, 3. E vamos. Collo aire, preto a barriga, apoio ben na zona pélvica, levanto en bloque, estiro fuerte o cuello que a miña propia forza. Por atrás, digo non por adiante, por atrás. E veña. Arriba. E fago 2 máis, porque na última quedo arriba, Una. E na última quedo arriba. Manteño. Cuello largo. Peito aberto. Despejo brazos. Palmas miran ao suelo. Antebrazos suspendidos. Codos non se tocan. A colchoneta. Collo aire. Manteñome como estou. Espalda e cuello largo. Hasta o final do ejercicio. Vale, deixamos, perdón, collo aire. Estiro brazos. E ao soltar aire, abro brazos en cruz sin dobrar codos. Cando chego as mans á altura dos meus ombros, empezo a dobrar codos e volvo a postura de principio. Collo aire, estiro. E ao soltar, abro, doblo codos e volvo a postura de principio. 2. Manteño o collo largo, a barriguinha ben apretada. 3. Podo facer última veña. E 4. E agora sí que descanso. Espalda, frente e brazos. Vale. Vamos ahora. Codos debaixo dos ombros, arriba un poquinho. Veña, cuadrupedio. Vístome ben. E corrido. E desde aí collo aire, acordarse de colocarme nesa espalda, non meto chepa, nin a quito, nin me acerco rodillas a brazos, nin me elevo, nin me deixo ver para diante, nin para atrás, vale? Aire de aquí. Rodillas debaixo das caderas e mans debaixo dos ombros. Todo separado, alineado, tanto pé, rodillas como brazos. E desde aí collo aire, apreto e vou fuerte. Mantéñome alineado o brazo ca espalda ca perna de atrás. Collo aire baixo e ao soltar a outra. 2. Collo. E vamos. 3. E vamos. 4, ben largo. O cuello que mira para diante e mira hacia abaixo. Aí, no medio dos meus brazos. E vamos, as miñas palmas. 5. E vamos. E vamos.
2 más. Una por un lado. Apreto fuerte e polo outro. Vale. Apoio os dediños dos pés. Collo o aire e ao soltar arriba. Peito aberto, collo estirado. E desde aí collo o aire. Doblo rodilla soltando. Tacón da perna contraria cerca da colchoneta. Collo o aire, meto de puntillas. Cuello estirado, as orellas no medio dos meus brazos. E ao soltar polo outro lado. 2. Collo o aire. 3. Collo o aire. 4. Collo o aire. 5. Última. E 6. Collo o aire. Elevo rodilla abaixo. E a outra. Corrijo postura, porque desde aí collo aire e ao soltar meto. Collo aire e quito. Pero non quito de repente, non, vou detrás adiante. Levo o pelvis así atrás, vértebra a vértebra, de abaixo a arriba, abrindo o peito e levantando o cuello. E agora, se estou nesta postura, vou desfacendo a postura de diante para atrás. Primeiro baixo o cuello, collo aire e ao soltar a cabrecina ben apretada, baixo primeiro o cuello. Elevo a zona dorsal, lumbar e pelvis hacia dentro. Collo aire e ao soltar de atrás a adiante, de abaixo a arriba. Basculo a pelvis hacia atrás. Arqueo a espalda sin desfacer a postura, abro o peito, cuidado non doblar codos e por último levanto o cuello. Cuidado non intentar levantar moito o cuello. E desde aí collo e veño, solto e vamos. E ao soltar de diante, arriba hacia abaixo. E de atrás, adiante. E veña vértebra a vértebra, veña quito esa tensión da espalda toda. E veña dúas máis. Una, última. Vale, corrijo. E vou a sentar, sento. Vale? Vou acabando. Sentado ben atrás, o que me permite a flexión de cadera e a flexión de rodilla. Estiro ben os brazos. Abro o peito. E alargo o cuello por atrás e meto as orellas á altura dos meus brazos. Sento-me ben, adelanto un pelillo máis os dedillos das miñas mans, volvo a abrir o peito e volvo a dar un tironcillo por atrás de cuello. Aguanto. Adelanto un pelillo máis, estiro un poquinho máis o cuello, abrindo algo máis o peito. Vale? Porque desde aí vou coller aire. Cando estiro un poquinho máis e vou soltando aire arriba collo, pedia, meto o chepa, miro o ombligo da parte máis alta como antes, adelanto un poquinho os brazos, que xa me quedan, sigo me mirando o ombligo, meto a pelvis, a colchoneta, arqueo a espalda, abro o peito e miro hacia arriba. E desde aí collo aire. Apreto a barriguinha, meto a espalda totalmente o máis grande que podo, deixo-me vir hacia atrás, non vou tanto hacia atrás porque os brazos me quedan un poquinho adiante, abro o peito, estiro forte o cuello, estiro ben esa espaldilla, vale? Collo aire, meto a chepa, e de abaixo arriba quito.
Veña. E vamos. Fago 2 veces más. Una. Una última. Vale, e a cuadruple. De cuadruple de rodillas. De rodillas, adelanto unha pernilla, dereitiña, e mala outra. Corrijo a miña postura, vale? E vamos ir acabando a clase. Recordad que mañá volvemos ás 11, de 11 a 12, e pola tarde aeróbico con Alberto, vale? Pois nada máis, eso foi todo por hoxe. Mañana nos vemos. Non sei como queda o asunto do fallo que me dou, a ver, espero que todo se diga ben, que aunque sea en dúas partes se podades ver a clase e poder facela. Se non, quedamos para mañá, veña. Pois hasta mañana.